Noia Histórica e Concello irán de novo da man este Nadal coa campaña Noia preto de ti, coa que pretenden incentivar as compras no comercio local. A campaña terá este ano como principais atractivos a decoración de rúas e tamén de escaparates, na que se incluirá un concurso para elixir aquel comercio mellor engalanado. Tampouco faltará a ambientación musical polas rúas e un sorteo de 4.000 euros en vales de compra. Paralelamente, a campaña leva implícito un sorteo de 4.000 euros en vales de compra de 100 euros, que xunto cas compras que os clientes fagan nos establecementos adheridos, pois entregaráselle unha rifa para participar no sorteo destes vales de compra. Incluso pois nos modernizamos en que todos os vales levan un código QR co que vai ser super sinxelo, que todo o mundo poda comprobar se o seu vale está premiado. O Concello volve a implicarse coa campaña a través da decoración de rúas, que está a ter unha enorme repercusión. Ademais de ofertar o servizo de ludoteca para facilitar as compras ás familias, este ano organizará tamén un concurso de selfies entre a mocidade. Con este concurso de selfies pois queremos promocionar os recunchos do Nadal da nosa vila, darlle unha difusión maior para que chegue ao máximo de xente posible e que ademais faga unha labor de concienciación pois para que a xente o coide e o respete. Como en anos anteriores, haberá tamén tren infantil, os días 23 e 24. Instalarase novamente o fotocall co trineo de Papá Noel, o día 24 na Praza do Curro, e moitas máis sorpresas, co fin de atraer o maior número de visitantes á vila.